Nada, comentarvos, eso, insisto, sobre todo para a xente que non coñece o festival, bueno, pois todo este piñeiral que vedes aquí enorme, é onde se fai acampada, bueno, antes pasamos polas duchas, xa veríades un montón de duchas que hai aí, bueno, hai varios espazos, tanto de ducha como de aseos e demais, un sistema de voluntarios que limpan, o sea, hai limpeza. A verdade é que eu considero que a organización é moi boa, eu acampei, non sei, 15 anos polo menos acampei, dos 20 e pico que levo vindo e nunca nada me pasou, nin vin que pasara nada, así que un ambiente moi bo. E bueno, como vedes tengo o privilexio de acampar e dormir ao lado dunha praia preciosa que agora veremos. Bueno, comentaban antes dese ambiente hippie en certo modo, bueno, entendo que no nudismo en Galicia pois sería un dos primeiros lugares seguramente, non? Igual que o Castro de Baroña e outros lugares, bueno, como se chama esa praia que non me acordo agora. Pois Barrañán. Barrañán, bueno, Barrañán tamén, sí. Bueno, pois iso, a praia é un espazo tamén moi poboado, imos dicir, durante o festival, sempre hai moitísima xente, e o dito, pois é unha parte moi relevante. Bueno, hai varias persoas aquí no grupo da organización do festival ou do concello e demais, bueno, comentaban así algúns momentos que eu nin sabía exactamente de puntos de inflexión que tivo o festival. Por exemplo, considero, bueno, igual que pasa agora co Ardelucus, que foi hai 2 anos declarado de Festa de Interese Turístico Internacional, pois Ortigueira dende o 2004. Non son tantas as festas en Galicia que son de interese turístico internacional. Eu mirei, cando se declarou o Ardelucus, eran 17, non sei se agora son máis, pero eran 17, é dicir que non son tantas e o Festival de Ortigueira leva moitos anos sendo. E despois, claro, está tamén os momentos nos que viñeron grupos moi grandes e moi recoñecidos, como por exemplo The Chieftains, que viñeron no ano 2005. Bueno, agora xa sabedes que o líder dese grupo, Paddy Maloney, morreu hai, non sei, 2 ou 3 anos. Foi un pouco padriño de Carlos Núñez musicalmente. Bueno, algúns que me coñecedes sabedes que son moi amigo de Carlos, coñecino en Francia no 2014, bueno, coñecendo un pouco a súa historia, el foi, digamos, un neno prodixio da música, apadriñado polos Chieftains, que é un grupo, bueno, pois eso, moi recoñecido internacionalmente, e que estivo aquí, igual que os grandes grupos da escena celta. Este ano, por exemplo, ven Fluke, que é un grupo moi coñecido irlandés. Comentábanme que o 50 aniversario de Milladoiro tamén, que é outro grupo importantísimo da nosa música. E bueno, por aquí pasaron todos os grandes, as Tanxugueiras, que estiveron tamén no ano do Benidorm Fest, estiveron aquí. Bueno, é un encontro importante, moi importante internacionalmente da música celta. Agora imos aproveitar